O debuxo da costa galega non sempre foi así. Foi cambiando ao longo de milleiros de anos segundo o nivel do mar subía ou baixaba. Chegou a estar tan baixo que se podía cruzar camiñando de Vigo a Cangas polo fondo mariño da ría. Na actualidade, o nivel do mar está subindo, pero a rapidez con que o faga de aquí ata finais de século dependerá das decisións climáticas que se adopten hoxe. Adeus, señores, estámonos afundindo. Con esta impactante posta en escena, o ministro de Exteriores de Tuvalu, unha illa do Pacífico, facía unha chamada de atención aos representantes dos gobernos mundiais no último cumio do clima, que acaba de celebrarse en Glasgow. É un claro exemplo do cambio climático, no sentido de que hai unha serie de países no mundo que generan o problema e hai outros que o sufren. Verá, como está falando agora desa illa no Pacífico, que é un país que vai desaparecer e non é o único, é un exemplo dos moitos atolós, eses pequenos países do Pacífico que non generan queima de combustibles fósiles, pero son os que máis o están sofrindo. É dicir, este é un problema global, é un problema que hai que corrixir a nivel global. Por exemplo, unha subida do nivel do mar nun país civilizado, pois é correxible, pois faz un muro, levantas a infraestructura que estaba baixa, pero nun país pobre do terceiro mundo e que non teñen nin recursos siquiera para afrontar ese problema. El 10% de la población mundial vive entre 0 y 10 metros por encima del nivel del mar actual. Y sabemos, por estudios del pasado, que el nivel del mar, cuando la temperatura era más o menos la que tenemos hoy, en los niveles de CO2 será más o menos lo que tenemos hoy, en la atmósfera, el nivel del mar subió de 5, 10, 15 metros. Entonces, imaginad que casi 1.000 millones de personas van a ser afectadas de esto a nivel global, y a nivel de España van a ser 4 millones de personas, es decir, y Galicia aún más. La población de Galicia está muy concentrada hacia la costa. Esta edificación data do ano 1948, desde entonces, digamos, levamos un rexistro continuo das mareas, do nivel do mar. Hoxe en día, os datos dos mareógrafos utilízanse para estudios de dinámica costeira, tectónica de placas, detección de tsunamis e monitorización do nivel medio do mar. Pois este é o pozo do mareógrafo. A medida do nivel do mar é unha medida, digamos, da diferencia entre unha referencia altimétrica, que este clavo que temos situados aquí, digamos, no borde do pozo, vale? E o nivel do mar. A medición do nivel do mar antiguamente facíase, digamos, por métodos manuais, con reglas. Actualmente estamos utilizando equipos que son equipos que se basan en tecnoloxía radar. Está conectado mediante uns sifóns coa parte exterior do muelle. A auga entra polos sifóns, chega ao pozo, e digamos a auga aquí está en calma. Entón, periódicamente, este mareógrafo actualmente está facendo medicións cada 30 segundos, lanza un haz radar e queda registrado automáticamente no equipo de medición e enviado, digamos, aos servicios centrales e publicado en tiempo real na nosa páxina web. Os estudios que hai non solamente referidos aquí ao mareógrafo da Coruña, sino recollidos a nivel global e de outros mareógrafos, están a falar de incrementos durante o século pasado en torno a 20-30 centímetros. O que sí vimos observando nos desde o ano 2000 é que se está producindo, digamos, un aumento do nivel medio do mar neste mareógrafo en torno a 1,9 milímetros de media anual. Que é o que observamos desos datos? Bueno, o que podemos referir desos datos é que a tendencia é unha tendencia de momento lineal. Parte do noso traballo a futuro é, digamos, observar se esa tendencia que falamos de incremento do nivel medio do mar, que de momento é unha tendencia lineal, sufre algún cambio. En algún momento prodúcese un incremento repentino, digamos, dese aumento do nivel medio do mar.
se representa, isto é para o caso do mareógrafo de Vigo, por exemplo, pois no 1940, aquí, 1945, a ver, 1945, e aquí podemos poñer o 2020, e aquí xa máis hacia lá, pois o 2100. Digamos que hasta aquí é o período no que hai rexistro de datos, non? E o que vemos é pois, un aumento do nivel do mar que prácticamente é lineal, empeza a coller un pouco de curvatura a partir de principios do século XXI. Pero a previsión xa a partir de agora é que ese incremento, en vez de ser máis ou menos lineal, xa vai a ser prácticamente exponencial. Entón, aquí estamos falando, a esta altura, de que estamos 18 centímetros por encima do nivel do mar, mentras que xa no 2100 xa estamos falando de 100 centímetros. Vale? Todo por qué? Precisamente por esta aceleración da queima de combustibles fósiles, porque cada vez somos máis, cada vez queremos máis cousas, non? E entonces pois cada vez se consumen máis combustibles fósiles. La paleoclimatología es una ciencia que hace un poco un puente entre la climatología, la oceanografía moderna y la geología, es decir, se utilizan muestras geológicas para reconstruir el clima del pasado. Y se utilizan esos datos para entender cómo funciona el clima. El clima puede cambiar en décadas, puede cambiar en siglos, pero también puede cambiar en escalas temporales mucho más largas. Entonces, eso solo podemos saber mirando cómo se ha evolucionado el clima en el pasado. Aquí es bastante fácil explicar qué pasa, porque las rías son bastante someras, son muy poco profundas, tienen una profundidad de 40-50 metros, la ría de Vigo creo que son 50 metros al máximo. Es decir, durante el último máximo glacial, la última edad de hielo, los casquetes de hielo, especialmente en el hemisferio norte, eran mucho más grandes que hoy. El nivel del mar a nivel global bajó de 130 a 135 metros, es decir, que la ría de Vigo estaba expuesta, que nosotros en vez de coger un barco para ir de Vigo a Cangas podíamos ir andando en principio. En los últimos millones de años el clima ha variado entre periodos glaciales, cuando el nivel del mar estaba entre 100 y 120, 130 metros por debajo del presente, y periodo interglacial cuando el nivel del mar estaba más o menos al nivel de hoy. Pero durante este interglacial que ocurrió hace 125.000 años, el nivel del mar subió aún más, se derritió parte de la Antártida Occidental y de la Groenlandia, y el nivel del mar subió de entre 5 y 9 metros por encima del presente. Se van a repetir esas condiciones, esto lo veo improbable, pero es cierto que en otros intervalos de la historia de la Tierra, cuando la CO2 estaba por encima de 400 partes por millones, el nivel del mar estaba por 20 metros por encima del presente. Entonces, independientemente del mecanismo, sabemos que estamos muy cerca a un desequilibrio. O sea que la masa de hielo actual quizás no está perfectamente en equilibrio con el clima y podría derretirse. Y sabemos también, por estudio del pasado, que las tasas de subida del nivel del mar pueden ser bastante altas. As zonas así máis vulnerables son as illas, son as praias, e tamén son pois algunhas infraestructuras cercanas á costa. Eu sempre poño como exemplo esta carretera que une a cidade de Pontevedra con Marín, que é unha carretera que vai a pé de costa. Esa carretera, cando chegan os temporales de inverno, moitas veces as ondas sobrepasan a carretera e realmente o tráfico por aí faise peligroso, incluso teñen que cortala e desvíente por outro lado. Pois ora pensa o que pode pasar se o nivel do mar, en vez de estar onde está ahora, está, por exemplo, dentro de 100 anos ou a fin de século, 1 metro por encima. Eso significa que ondas que hasta ahora non sobrepasarían a carretera, nese momento sí que o farían. E se ao mellor este problema telo ahora 3 ou 4 días no inverno, pois dentro de 50 ou 60 anos podelo ter, ao mellor, pois a mitad do inverno. A xente, por exemplo, di, eu nunca recordo
que isto, por moito que chovera, por moito que fortes que foran as ondas, nunca chegou o mar aquí. E, sin embargo, pois hai xente que di, esta é a primeira vez na miña vida que o mar chega aquí. E a historia é precisamente esa, non é que nos vayamos a quedar sumerxidos, e non pola subida do nivel do mar. A historia é que eventos que nunca ocurrían antes, ora teñen certa probabilidade de ocurrir. 18 centímetros de subida do nivel do mar, nunha zona de praia, por exemplo, que suelen ser máis ou menos planas, pois representa unha pérdida de liña de playa entre 9 e 18 metros. Eso, obviamente, ten repercusión, sobre todo, coas predicións futuras de aumento do nivel do mar cara ao final deste século, esa afectación vai ser cada vez maior, tanto no que é a perda de praias, no que é a perda de marismas ou a salinización de marismas, ou o que é infraestructuras portuarias e de todo tipo que estén cerca da liña de costa que se poden ver afectadas de unha forma importante por este fenómeno de subida a nivel do mar asociado ao cambio climático. Bueno, estamos na Casa do Mapa da Coruña. Aquí temos o antigo mareógrafo que estuvo instalado durante varias décadas nunha bancada que situada xusto encima do pozo do mareógrafo. Este trazador iba señalando, na medida en que iba xirando o tambor, iba señalando sobre o papel milimetrado o rexistro das mareas. Isto é o que constitúe actualmente, digamos, o conxunto fundamental de datos que temos no Archivo Nacional sobre as mareas. Cada vez, digamos, a demanda de cartografía e de precisión cartográfica é moitísimo maior. É dicir, hai estudios desenvolvidos na zona de Vizcaya, donde entre utilizar un modelo digital del terreno e outro máis densificado de maior densidade, falase de, digamos, por efecto de subida do nivel medio de mar, ter zonas inundadas ou sologadas de 150 hectáreas ou incluso chegar hasta as 1000 hectáreas de inundación. Daí a importancia tamén de ter, digamos, cartografía cada vez máis precisa. O diagnóstico está aí, é dicir, isto é como cando estudiamos un enfermo, lle pomos o termómetro e nos dá que ten fiebre. Pois o enfermo ten fiebre porque o nivel do mar subiu e está registrado. Pronóstico da enfermedade, digamos, aí xa entran en xogo os modelos. O que é máis complicado é saber como vai ser o noso mundo daqui ao 2100, por exemplo. Cantos vamos a ser, os países que hoxe están en vías de desenvolvemento van a estar máis desenvolvidos, vamos a seguir queimando combustibles fósiles á mesma taxa que agora ou non. É dicir, esa é a incertidumbre máis grande, ser capaces de decir como vamos a ser daqui ao final deste século. Pero en todo caso, todos os modelos, en todas as situacións que se plantexen, sempre nos din que o nivel do mar vai seguir subindo. Frenarla es prácticamente imposible, o sea, lo que ocurrirá hasta el final del siglo, hasta el 2100, no se puede cambiar. Es decir, el sistema ya está empezando a responder a las condiciones climáticas que tenemos, pero sí lo que podemos hacer es intentar de evitar las consecuencias a largo plazo, porque los casquetes de hielo tienen un volumen enorme. Imagina que si Antártida se derrite todo, el nivel del mar mundial sube de 60 metros. Esto nos implica que la respuesta de una masa tan grande es bastante lenta, pero también sabemos de datos geológicos y paleoclimatológicos que una vez que empieza a derretirse puede ir muy rápido, puede subir de 4 metros por siglo. É certo que é unha predicción e, por tanto, hai que tomala como tal, pero hai que tomala en serio, porque incluso nas situacións menos dramáticas sempre resulta, ou todos os modelos nos din que o nivel do mar vai subir.